Ola, eu son Melina López e isto é Diálogos Bacan. Hoxe, Diálogos a dous, formato de entrevista, para falar coa xerente da Rede Museística Provincial de Lugo, que cumpre 20 anos. E podemos pensar que 20 anos non son nada, como decía a canción, ou que o son todo, cando se revoluciona a forma de entender a cultura. En 2006 nacía a Rede Museística Provincial de Lugo, que aunaba baixo o mesmo paraugas o Museo Provincial, o Museo do Mar, en Cervo, San Paio de Narla e o Pazo de Tor. 2 décadas despois, este ecosistema é referente internacional de accesibilidade, de igualdade e de museoloxía social. Ao fronte desta viaxe está Encarna e hoxe sentámonos con ela para falar e facer un balance destas salas museísticas e falar do futuro destas salas que, como ela ben diría, pertencen ás persoas. Benvida, Encarna. Hola, moitas gracias por convidarme. Se che parece, comezamos a conversa falando un pouco dese concepto ao que eu facía mención fai un momentiño, que é museoloxía social. Bueno, de entrada, antes de falar de museoloxía social, eu sempre digo que teño moitísima obsesión polo valor das palabras, non? Creo que a gran herdanza que recibo da familia é ese, o valor das palabras. Que supoñe traballar nun museo? E que é un museo? Porque ás veces gratuitamente lle chamamos museo a cousas que non son museo. Eu traballaba nunha institución no que teríamos que ter investigación, conservación, educación, didáctica. Había unha maravillosa biblioteca que requería de ter bibliotecarios, había bibliotecarias, un maravilloso arquivo que debería ter arquiveiros ou arquiveiras. Entón, en aras a eso, eu vía que iban xurdindo espacios, o Museo Provincial de Lugo nace no ano 1932, anos despois, nos anos 80, xurde o Museo de San Paio de Narla, lle chaman museo, pero ali exclusivamente hai unha persoa que visila e que levaba grupos. Antes de eso, ¿no? Había unha persoa exclusivamente para vixilar ou controlar. Despois, o Museo Provincial do Mar, a Diputación o acorda crear no ano 69, pero logo o deixa da man de Deus, non na man de Deus, porque gracias aos colectivos sociais, neso caso a Asociación Cruz da Venta, se fai cargo del e hai unha persoa maior que ali na porta atendía un museo con un platiño donde dame algo. Vale. E logo unha señora decide doar para patrimonio de todos os lucenses o Pazo de Tor á Diputación Provincial de Lugo, cunha serie de condicións, que ese pazo pasara a ser un museo para todo, para orgullo de toda Galicia. E aparte de eso, que a xente da zona sur se beneficiara de que fora un museo. Claro, eu me fago cargo primeiro do Provincial de Lugo como xerente ou como coordinadora, despois co de San Paio de Narla. O terceiro, eu empezo a traballar cos colectivos, co cal esa asociación vello o ceo aberto, Asociación Cruz da Venta do Museo do Mar, e me dice, traballa cos colectivos, vamos a por ela. Empezan a buscarme, e mira que nosotros queremos que facer cousas co museo. Bueno, o primeiro que lles fixemos foi darlles as vitrinas cas que naceu o Provincial de Lugo no ano 1932, pero bueno, a sección de náutica, empezamos a ter relacións. Claro, o edificio era do Concello, os fondos eran daquela asociación, logo máis os fondos que nos lle deixamos, pero estábamos nesa situación de que era un museo. No, estaba Ramón ali na porta todavía da asociación, e mentras todo eso vai pasando, era o ano 2003, na Diputación empezamos a negociar. Claro, a mí me dice a Diputación, me dice o presidente, mira, pero é que o edificio é do Concello, que pintamos nos aí? Entón, o pleno do Concello de Cervo acorda ceder o edificio á Diputación por 30 anos, e entonces xa non había excusa. Nos facemos cargo. No 2004 empezamos coa miña compañeira Charín, con Rosario Fernández, a facer a primeira reforma para que fora un museo, pero despois que facemos? Pois xa contratamos a persoal para que estuvera atendido e para que se pudera facer a función didáctica. Pero, claro, que faz? Tes un biólogo mariño, estamos a falar dunha antigua escola indiana, 2 aulas, que tipo de profesionais van a estar ali? O sea, e como pode ser sostible eso? Porque son pequenos espacios, pero vas a ter unha directora en cada museo, un investigadores en cada... Era complicado. E entón aparece xa, isto 2004, aparece xa o Pazo de Tor, que no 98 morre a súa propietaria, doña Paz Taboada Zúñiga, e nos
dicen que nos fagamos cargo del e que o tiñamos que abrir inmediatamente como museo. Claro, eu o que fixe foi presentar un informe á Diputación na que pido que se cree unha rede, porque a maneira de ser sostibles era que o museo grande prestara servicios aos pequenos, entón que nos íbamos a mover aos servicios, digamos, técnicos e científicos, despois xa coa incorporación de Aurelia no 2008, e é unha maneira de que prestar servicios aos 4 museos e que todos se beneficien. Estamos máis preto do territorio, estamos en contacto coa xente, e isto dá resposta ao que é a museoloxía social. Que pasa nese momento? Bueno, pois nosotros vemos que modelo de museoloxía queríamos, non? Unha cousa é a museoloxía, o museo é un medio de comunicación con credibilidade, o relato, e outra é a museografía, como te enfrontas a esa realidade. En Portugal, nos anos 80, xurdira un movimento que era o Movimento Internacional por a Nova Museoloxía, e xa en Chile, nos anos 70, un grupo de museólogos e museólogas chamados de Enfants Terribles, pois puxera o foco, despois da Segunda Guerra Mundial, ante a destrucción patrimonial, pois xurde o ICOM, e dentro do ICOM, nos anos 80, xurde Minom, dicindo, ollo, é importante a conservación patrimonial, obviamente todo o que falamos son a nosa memoria e testemunho, por eso somos os museos garantes e conservadores desa memoria e dese espacio, pero sin esquecer o servicio de que din están. Por iso digo o valor da palabra, que é un museo. Un museo é unha institución sin fins de lucro que investiga, conserva e educa, pero, obviamente, está ao servicio da sociedade. E a servicio de que sociedade estaban os museos de Lugo? Bueno, pois daquela, exclusivamente dun público cautivo, e moi pouco, porque eran poucos os grupos escolares que viñan, pero eran o grupo de público cautivo. No, o número de visitantes, se ibades aí ao pasado, era francamente baixo. A comunidade artística non podía expoñer, tiña que estar morta ou vir da mão dunha entidade financiera, é dicir, aparte estaba prohibido que os artistas vivos expuxeran no propio museo, pero sempre que se viñan da parte dun banco ou así, pois sí que se podía expoñer. Estamos falando da clave do que albergamos, é dicir, a primeira complicidade é a comunidade artística. A museoloxía social pon a persoas no centro e quere que donde os demais estamos vendo obxetos, nós vemos testemunhas humanas. Eu o que estou vendo aquí rodeada é a Vázquez Cereijo. O sea, quero dicir, son as testemunhas humanas de Vázquez Cereijo. Eu non podo ver un marco ni un soporte, vexo unha testemunha humana. E iso é o que queríamos que o museo se convertira, non? E iso é a museoloxía social xurde en Portugal e nós é a folla de ruta porque collemos, porque a diferencia entre unha xestora soñadora é ter un plan. Entonces, o que non sabe a onde ir, calquer camiño lle serve, e a folla de ruta foi esa, traballar para que os museos, e non fora demagoxia, fora realmente, non? Deso do que fala a museoloxía, do acceso, museos accesibles para todas as persoas. E como se fai, Encarna? Como se logra priorizar as persoas? Bueno, empezando por ter persoas que traballen nunha institución, porque tú, é dicir, se non tes un equipo humano que tamén reflicta a diversidade, o sea, porque non solamente abrir as portas, por exemplo, no caso da discapacidade, a persoas con discapacidade que veñan a disfrutar das obras, sino que poidan traballar e ser eles e elas as garantes de abrir. Realmente foi un exercicio de aprender xuntas. Eu recordo como empezamos facendo a diagnosis en que fallábamos o museo. Recordo a primeira vez que me reunín con as persoas que hoxe de Cogami, con Famislo, con Auxilia, ou con Aquilino, con Mónica, con José Luis, para preguntarlles en que fallaba o museo, non podían entrar pola porta. Xa estaba o primeiro. Pero despois xurdiron cousas porque como profesionais, o sea, ética, técnica e empatía, non? A técnica tes que estar constantemente actualizándote, entón había cousas que eles non eran conscientes no que fallábamos porque nunca foron servicios que nunca tiveron. Vale, que non estaban accesibles para eles, claro, ¿no? Pero tú te das conta de que tú cando vas a un museo, se o museo está mal iluminado, as persoas en cadeira de rodas o deslumbra. Se un museo está pensado con todo tipo de ferramentas de accesibilidade, tú que estás de pé a ti non te deslumbra e a persoa en cadeira de rodas tampouco. É dicir, foi mirar, por eso falo de empatía, con outros ollos, que daquela realmente fomos un referente porque aprendemos xuntas e xuntos. É dicir, eles, eu recordo a Aquilino facer cartografía en toda España de a ver quen podíamos traer para aprender, igual que Mónica, foi aprender xuntos a través de profesionais que viñeron de todos os puntos, non solamente a nivel estatal, sino a nivel internacional. Non é un traballo doado, pero poñer as
poñémonos no papel de calquer persoa. E eu recordo cando se recolleron as firmas para que a muralla fora accesible, moitos popes e intelectuais galegos decían que para que se iba a poñer un ascensor si total, e para que se iban a facer os baños accesibles dun museo si total para 4 que iban a entrar. Xente con recoñecido prestixio, que se buscamos, como fixo Anne, rebuscando todos os tesouros que supón a bibliografía, nos sorprendería moito desos datos. É simplemente eso, que necesitan as persoas? Mira, a museoloxía social se basa en 2 ferramentas, Melina. No microscopio e no telescopio. O microscopio é analizar no noso territorio que necesitan todas as veciñas e os veciños de Lugo e con ela toda a xente que ven a Lugo, e o telescopio é mirar que está pasando no mundo e facer que Lugo sea inmenso dende os museos para que calquer persoa que veña se sinta reflectida, orgullosa e que forme parte do que son as nosas institucións. Eso é a museoloxía social. Os museos, a verdade é que é un placer escoitarte, porque transmites moitísimas, non sei como decirlo, como moitísima emoción do que fas. Entón, esta conversa vai ser moi especial tamén para min. Decíamos museos como espazos vivos, porque teñen que ser inclusivos e con perspectiva de xénero. Como se fomenta tamén a participación para que os cidadáns e as cidadás non sexan simples espectadores, simples usuarios, vamos a decir, que esa é unha palabra que no museo non me gusta nada? Pois escuitando e a través de algo que é o máis revolucionario que ten a rede, e que non hai nada máis revolucionario co afecto. Os nosos museos están cheos de afecto e pode sonar ñoño, pero é algo que é a verdade, é dicir, a xente que forma parte da comunidade, que se achega de verdade a nosa institución, o que recibe cariño. E logo ven dado todo o demais, non? Estás vendo agora, eu vexo señoras que coñen un taxi para vir a facer yoga e arte 2 veces a semana, que veñen de aldeas e que a veces lle digo con unha xubilación baixísima, e digo, pero como? E dice, é a mellor inversión que fago en min, porque eu vivo sola e isto me supón, nunca me houbera imaginado que isto tería algo que ver conmigo. O sea, date conta que se están achegando a todas as pezas, a todas as exposicións día a día, que son as primeiras en formar parte da vida. E iso poño o exemplo de estas mulleres do club de yoga e arte, pero, por exemplo, a comunidade migrante. Eu lembro de intentar, o concepto de institucionalidade tiraba para atrás, non? Logo ten máis de 126 nacionalidades, é inmenso, é super rico, e facer que a comunidade migrante se sinta involucrada, que sinta de verdad, e que señan experiencias que merece a pena, non? É dicir, a arte é unha das maiores ferramentas de cohesión e de transformación social. A educación é o que nos fai libre, e entón nós o que estamos a traballar é en eso, pero de verdade. E digo, a paixón marca tamén a diferencia. Hai unha expresión uruguaya que é de morto fresco, non? Estas persoas que pasan pola vida e que lles tes que facer así para que sorría. Tú te das conta, Melina, que a mí me pagades cos impostos de todos vos. Si non teño forza e motivos, aínda que ás veces non teña motivación porque son humana, pero teño os motivos de saber o que vos costa pagarme a nómina, a min e aos meus compañeiros, porque somos funcionarios, somos xente que temos que funcionar. E a min que moitas veces recibimos moitas críticas como funcionarios, como igual que as persoas hai de todo, pero a min non me chega con decir, buah, pero é que eso é a obriga que temos como, non é algo extraordinario, é o que debería facer calquer persoa que cobra cartos públicos. Mira, falabas ao principio do valor das palabras. Gustaríame que afondaras un pouquiño no concepto rede, un concepto do que ti falas moito, que é tecer. Sí, claro. É que para min o concepto rede é fundamental, é dicir, eu creo que igual que o ser humano quere vivir en comunidade, necesita vivir en comunidade. Hai algo, as redes son os dones e contradones, sabes? Todos nos damos, recibimos, quero dicir, cando nos falamos de accesibilidade ou de calquer outro tipo ou de calquer servicio que demos, ao final é
damos e recibimos, é recíproco. E hai que estar constantemente tecendo e ás veces teces e desteces, porque ás veces te parece que xa tes tecido e de repente Hai pues que volver a empezar. volves a zurcir e volver a empezar. Por eso decía a importancia de estar aí constantemente, ¿no? E logo, porque eu me gustaba poñer o foco en que ás veces como tendemos a veces chiringuitos que parece que xa está outra argallada máis para, no, Xa cosas para raras. xustificar ou así. Claro, eu quero que entendan que isto foi algo que nace por un grupo de compañeiros e de compañeiras que nos pareceu a mellor maneira de dar resposta a unha realidade que había en Lugo, de dar resposta a esa situación deses catro museos e o feito de tecer unha rede de colaboración, é dicir, desde a institucionalidade, é un modelo de sustentabilidade. E claro, a rede o é nun mundo onde cada vez nos separan por caixiñas e cada vez intentan separarnos, alguén ten que facer isto que decía a frase, ¿no? De alguén fixe un círculo para echarme fora, eu fixen un círculo cada vez máis grande para ir incorporando, ¿no? Para estar dentro. Pois esa é a clave e a ferramenta. E que sempre, cada vez que me aproveito, cada vez que me dades un espacio para falar, é dicir que a rede é de todas e de todos, e é un museo grande axudando e prestando servicios aos pequenos, e tamén un grupo de persoas con un compromiso increíble de traballadoras que estamos aí porque ven a Encarna ou ven a Aurelia, pero detrás hai unha equipa humana moi importante, que está dende aquelas persoas que con tanto mimo e tanto cariño todos os días traballan para que os museos estén impecables, como son as limpadoras ou desde os gardas de seguridade que con tanto cariño tratan tamén a xente, a todo o persoal técnico, o persoal de sala, o persoal de vixilancia, que ás veces, pois, eu para as veces digo, cando a xente entra nun museo e ve e se atopa cunha persoa que está en unha sala, ¿no? Sí. Ás veces parece como que un mobiliario máis, son persoas, e entonces reivindicar que están aí para cuidar algo que é de todas e de todos, ¿no? Entón, persoas moi importantes que construímos xuntas isto que disfrutamos agora, que é esta rede, ¿no? Volvendo a eses 20 anos que cumpre a rede, como dirías que evolucionou a resposta dos lucenses e máis dos visitantes neste tempo? Durante todo este tempo, como foi esa resposta de cara ao proxecto? A ver, está claro que a resposta foi increíble. Parecemos un spam cultural, porque estamos tratando de dar resposta ao que todo o mundo nos vai pedindo, entonces estamos tratando pues, ca comunidade artística, ca comunidade educativa, todo o que ten que ver cos distintos colectivos, con tamén a interdisciplinariedade a nivel de, porque ás veces, sin ser e sin caer no que pode ser a diferencia entre que hai un museo e un centro sociocultural. Ás veces o concepto sociocultural mal entendido. Ojalá todos os museos do mundo foran centros socioculturais. Eso supoñería que cumplen a súa función, ¿no? Pero eu creo que a resposta está aí e o cariño, é dicir, máis de 20 recoñecementos dos colectivos que nos acompañaron ao longo destos anos, quere decir, non é o feito de que che den un premio, é dicir que FEAFES Galicia este aí recoñecendo o que facemos, porque dende fai un montón de anos temos de prácticas a todos as persoas de FEAFES, ou que Cogami, ou que a ONCE, ou que Auxilia, ou que a colectiva de artistas, ou que o Premio da Crítica de Galicia, supón que realmente algo está cambiando, algo estaba cambiando e Lugo eu creo que, bueno, que sinto esos museos como seus, e aparte que traballamos na clave hospitalidade moito, pero todavía fai falta que o sintan aínda máis. Eu creo que hai nenas e nenos que empezaron con 3 anos, eu sempre digo que o agasallo máis bonito que nos fixeron na vida foi cando aquelas nenas e nenos, porque temos agora mesmo comunidade de bebés tamén, que temos amadriñando a rede, que veñen dende moi pequechiños, dende 6 meses, e a nenas e nenos que viñan con 3 anos, e eu recordo, con moito cariño, recordo sempre a un neno que se chamaba Lucas, que ao rematar unha actividade, neste caso era no mar, e dixo, do outro lado do río, na Casa Amarela, estou eu vou te estar esperando sempre. Curiosamente, cando rematou a carreira o seu TFG, o quixo presentar no museo, moitos anos despois, ou nenas e nenos que hoxe son homes,
mulleres e que forman parte da nosa vida. Eso é o que te enche de ledicia e que dices, pois sí, mereceu a pena, non? Eu cando vexo a realización de persoas con discapacidade que aproban as súas oposicións, que son os número 1, cando vexo a miña compañeira que está de responsable de educación, que é unha persoa cega total como Ángeles, que vai por aí testando as adaptacións de museos non solamente a nivel estatal, sino a nivel internacional, que é unha referente, ela é unha referente, non? Pois como dices, caramba, isto sí, miras, sí que se cumpliron. Pero bueno, hai luces e sombras, hai moitas cousas que, bueno, pois que necesitamos todavía avanzar, mellorar. A ver, como decía, os nosos contenedores non son como un edificio novo que está recién feito, co cal son edificios moi difíciles de conservar. Temos un convento de San Francisco cas súas ampliacións, temos un castelo, temos unha antiga escola indiana, temos un pazo. Eso é como necesitaríamos os orzamentos íntegros da Xunta da Deputación de Lugo e do Concello para poder manter. Entonces, eso son complicacións e además dices, non depende tanto das persoas que xestionamos cultura, pero ás veces che doi porque dices, velo así e parecemos que facemos insistencialismos, non? Eu sempre lle digo a Aurelia, nos parecemos dúas velociraptors femias na búsqueda de un euro para vamos a arranxar isto, a ver se nos deixan arranxar, e non é cousa nosa. Esa é a parte das sombras, pero a parte das luces a nivel de xestión cultural, que a mí me costa un pouco, me da un pouco de vergonza decilo, pero estamos sendo o arquivo da Museoloxía Social de todo o mundo, foi donado ao arquivo do Pazo de Tor. Eso é porque a Minón, que é o organismo da Museoloxía Social, recoñece o traballo que está facendo a rede como dentro da Museoloxía Social, considéranos un referente. Somos, que é un comité recién creado de Museoloxía Social a nivel internacional, dentro tamén do ICOM, bueno, pois nunca, por cuestións de colonialismo, non querían a ninguén de España, pois eu formo parte de Somos, formo parte da comisión, é dicir, hai un recoñecemento generalizado en cousas que pasan desapercebidas, pero están aí e que os lucenses deben saber e sentirse moi orgullosos, igual que está facendo Anne con todo o que supón esta colección e o valor desta colección e figura de Vázquez Cereijo tamén na contribución de Vázquez Cereijo nesta rede, non? Tanto na rede como no museo, como a súa xenerosidade, formando parte deses proxectos. Por iso digo que hai tantas persoas detrás, porque a rede é eso, moitas persoas que tampouco se ven, pero que son cómplices de este gran proxecto. Bueno, estamos aquí en parte para que eso sexa público e se saiba, e non só se saiba, senón que tamén se valore, non? Na súa medida. Mencionabas agora os diferentes outras salas que pertencen a esta rede, non? Como é o Museo do Mar, por exemplo, ou o Pazo de Tor. Como se equilibra a identidade de cada centro, Encarna? Iso é fundamental. Non podemos perder de perspectiva a perspectiva a eso, é dicir, é unha rede, pero cada museo, o sea, nosotros o que facemos é, temos unha centralización de servicios, pero non podemos perder a identidade. O Museo do Mar é un museo que foi unha antigua escola indiana, pagado precisamente por unha muller, aínda que o que lle puxeron o busto foi o seu marido, José Montenegro, pero Manuela Góñiz foi quen pagou ese edificio. É un museo do mar e como tal respetamos eso, e aínda que é un museo máis pequeno de toda a rede, é un museo máis grande que a nivel de comunidade, é un museo comunitario, donde tanto os alumnas como os alumnos, recuperamos as alumnas, que antes só se falaba do mestre, do Francisco Rivera, e dos alumnos. Bueno, pois nesta realidade é ter unha escola, é dicir, 4 elementos, porque somos unhos privilexiados, temos unha escola, temos tamén centros de poder que convertimos hoxe en centros de democratización. Un antigo convento de San Francisco como é a maravilla que é o Provincial de Lugo, pero despois un pazo vinculado tamén ao castelo de San Paio de Narla con todo o que supón a Guerra dos Irmandiños, cando tampouco nos deixan restaurar os castelos, que é cando empezamos a construir para que a nobreza galega non lle permiten, de feito hai o xuicio no propio San Paio de Narla, non? Xurden os pazos para que a nobreza teña os pazos, é dicir, cada realidade creo que na propia programación hai uns elementos comuns, pero logo hai uns elementos totalmente diferenciados. Temos tanto as xornadas pacegas, é dicir, estamos aí traballando. Algo que tamén é moi importante
creo que é fundamental na liña de traballo é rescatar as historias soterradas. Sabes, o traballo de investigación, reivindicar isto que estades facendo agora vos, que buscar formatos novos para chegar á obra e para chegar a esta maravillosa colección, nós temos o que facer constantemente. É buscar tamén ferramentas e formatos porque entendamos que normalmente os museos antes, parece, me repito moito, somos un medio de comunicación con credibilidade, pero sempre contamos as historias de poder. E hai outras historias que están soterradas, que quedan fora, como son as historias das mulleres. Entonces aí empezamos a traballar algo de maneira moi novedosa, que é a interseccionalidade das desigualdades. Porque non é o mesmo ser muller que ser muller pobre ou rica, que ser muller con discapacidade, que ser muller lesbiana, que ser muller no rural ou na cidade. Entón, a partir de aí, temos a sorte, falando da personalidade de cada museo, no Museo Pazo de Tor, unha nena con 9 anos que se xubila sendo encargada do Pazo de Tor, empeza a traballar como persoal do servicio con 9 anos facendo de lazarillo para o pai da señora. O mundo das criadas, recuperar todo eso. Bueno, quero dicir que temos moi en conta, ou no caso de San Paio do Museo do Mar, tamén buscar as historias das persoas anónimas. Os 16 concellos da Mariña están representados, gracias aos artistas, por 16 caras de mulleres. Cada concello é unha cara dunha muller cas súas mans, mulleres anónimas. E a súa vez, textos feitos por persoas anónimas, tamén rescatando eses relatos, ¿no? O sea, bueno, buscar outras maneiras tamén de rescatar e de investigar buscando referentes donde ás veces hai todavía lagoas sin localizar. Cal dirías que foi o maior logro da rede museística? Se tiveras que escoller un, ou bueno, non ten por que ser un logro en concreto, senón un concepto igual. Puf! Esta é difícil. A ver, eu, sinceramente, cando entro pola mañá e vexo aos meus compañeiros funcionarios con discapacidade traballando e sendo referentes, eso non hai nada que para. Hai moitos logros dende outro punto de vista, poderíamos falar, eu creo que levo máis de 1700 exposicións ás miñas costas, traer artistas internacionais, artistas locais e esa comunidade artística, pues para min foi tamén moi importante, ¿no? É moi importante, pero creo que sin dúbida porque abriu moitas portas en outros museos fora de Galicia. O sea, tú te podes imaginar cantos museos pode haber no mundo que a persoa que leva e que coordina a educación ou as visitas seña cega, ou que teñas un antropólogo madrileño que fala galego maravillosamente, que bueno, pues con xordo, cego e que está aí facendo o seu traballo de maneira brillante, que vayas ao Museo do Mar e te atopes outra persoa cega total. Eso é verdade, sabes? O sea, eso é... E agora que falas dos artistas, que momento expositivo ou que momento resaltarías como un hito, como un antes e un despois na identidade da rede museística? Existe para ti este momento? Sí. A ver, hai persoas que forman parte de un momento de unha transformación. Eu, sinceramente, coñecer a Paco Pestana, a mí Paco me abre totalmente unha mirada total, non sei, a nivel de relacións e a nivel de rede. Paco sí que era un tecelán, se pasaba a vida tecendo, ¿no? Entonces, sí, hubo un antes e un despois, porque como decía él, ahora si xa te atreviche a traerme a min e encher o refectorio de untos, que non te vas a atrever? Pois sí, efectivamente, o ir ao exército e pedir que lle permitiran traer un cañón ali para poñer no refectorio e todo o refectorio cheo de unto co pánico de que se enchera de grasa polo tema de conservación. Houbo moitas loucuras ao longo de todos estes anos, pero sempre a complicidade de persoas dese perfil. El era inmenso, era enorme, creo que por moito que fagamos nunca faremos o suficiente. Hai moitas cousas de Paco que a xente non coñece. E despois, na parte tamén do tema das propias mulleres artistas, nosotros levamos a Murado a Bruselas, nosotros levamos a Mónica Alonso a Chile, ao Museo de Arte Moderno Contemporáneo de Valdivia. Pasaron cousas moi grandes. Levamos proxectos
a Italia, levamos a colectiva de artistas lucenses a Rumanía, a Italia, bueno, montón de sitios. Pasaron cousas a nivel que era transformador. Ou, por exemplo, recordo un proxecto, porque acaba de morrer o comisario Jaime Labañe, un referente, que se chamaba Excéntrico, que era nun momento dado, chegou un momento que eu me plantexaba se éramos centro ou periferia, non? Vale. Entón, quería poñer o mapa de feito o catálogo, se o tedes, maravilloso, é o mapa do mundo patas arriba e as letras colocadas ao revés. Eu vivía un momento moi jorobado, acababa de ter un accidente, salí á despedida de un coche de 280 metros e eu empecé nese momento, todo o mundo me miraba a mí na casa, porque como tuvera un traumatismo craneoencefálico e tal, e a mí me pasaba un pouco que a realidade do propio museo, non? Entonces eu chamei a Isidoro Valcarce Medina, que curioso, Premio Nacional de Belas Artes, e lle dixen que me faría moitísima ilusión traelo ao museo, e entonces con Jaime, que veraneaba aquí, tiña artistas amigos de aquí, coincidimos no museo, con Félix Luque, un filósofo increíble, e entonces lle dixen, a mí me apetecía moito traballar, eu estaba de baixa, traballar este concepto, o centro e periferia. Foi un proxecto moi potente que trouxemos aquí a Teresa Margolles, que era forense, a primeira vez que veu a Galicia, José Chu Dávila, bueno, Nacho Criado, grandes referentes da arte mundial, non? E foi moi importante. E logo, antes comentábamos o Abertal. A Abertal tamén foi un antes e un despois, para min, igual que Ars Moenia ou igual que o proxecto Cotisen con Nosotras en Rede, cando nos levamos as mulleres artistas nos a facer obradoiros, o Tisen nos puxo un apartamento para as asociacións de Lugo e para as artistas durante 2 anos para traballar xuntas, pero de Abertal tivo un significado porque foi cando decidimos que se marchara Zumen, e entonces había que pensar que se iba a facer con esas 8 salas, e a mí se me ocurriu, bueno, pois coller e facer un proxecto que se chamaba Aber, de Aberto, Aber, e a L de artistas lucenses. E aparte, ca palabra abertal, que igual que pastizal, cunha vez ao ano, o pastizal se recolle xunto e unha vez, se reparte unha vez ao ano o que dá esa terra, non? Pois isto tamén, durante un ano, todos os artistas, aparte a imaxe era maravillosa, era en laranxa as distintas tipografías da letra A, foi maravilloso polo que supuxo de comunidade artística de Lugo. A comunidade artística de Lugo é unha comunidade tremendamente agradecida, tremendamente xenerosa, tremendamente... é unha das cousas máis maravillosas, coas diferencias e cos egos, que este mundo é tamén complicado, pero era maravilloso. Eu podo decir que son o que son gracias ás artistas e aos artistas, de verdade, aprendín tantísimo, foi unha escola de vida e creo que me quedo con esos momentos, o mundo da discapacidade e o mundo das artistas. É máis, vonche contar unha anécdota. Unha vez eu estaba triste e me chamou un artista que además era membro da Real Academia daquela e tal, me chama e me dice, mira, que quería falar contigo, eu estaba tal, e dice, e eu era desto cando te pega un baixón, non? E non tiña ganas, e diceme, podíamos quedar o sábado ca miña muller e tal, e bueno, é que necesitaba falar contigo, e claro, eu son unha gran escoitadora, outra cosa non, eso é de tecer, me paso a vida escoitando a xente e escoitando os seus soños, as súas ideas, agora que podíamos facer. Bueno, pois vale, era un sábado, eu me quería ir a Pedrafida. Bueno, me fui. E cheguei ali e había 40 artistas de Lugo e os que entraron algúns por videoconferencia, solo porque alguén se lle ocurrira decir que estaba triste. Quero dicir que esos momentos, Melina, sabes, o sea, eso é poñer as persoas no centro. As persoas no centro, as persoas cas que eu me relaciono tamén están constantemente traballando por poñer o noso museo e as persoas que traballamos nos museos tamén no centro. E é un cuidado mutuo, sabes? É dicir, dos dones e contradones. Eso é a rede. Mira, non falamos en Carna da medalla de ouro ao mérito de Belas Artes que recibiu en Carna fai pouco, pero podemos dedicarlle un momentiño para preguntarche que significa este premio. Para min o recollino con moitísimo honor, pero como un honor para Lugo, pero como un premio colectivo. É dicir, isto é
o que hai detrás da rede é un traballo colectivo, é un traballo de moitas persoas que forman parte de, xa vistedes, as asociacións, Ujú. comunidade artística, o profesorado, bueno, as universidades, un montón de xente que está aí. E así, como tal, o recollín como un prestixio para un recoñecemento para Lugo, cunha mirada, ademais, tamén con síndrome de impostura, tendo en conta que a anterior persoa que recibe de Lugo é Maru Jamallo, pois me deu, porque en Lugo recibiuno Ramón Falcón, Maruja Mallo, porque Cristino Mallo non nace en Lugo, Non, entonces non é tal, que ao ano seguinte de darlle a Maruja lle dan a Cristino Mallo. E bueno, foi de verdade impresionante, e aparte hubo un momento na noite antes de que nos deran a medalla en que, bueno, pois unha das palabras cas que se dirixe, no, é dicir, eres consciente da cantidade de persoas as que son máis felices polo traballo que levades facendo ao longo destos anos? Pois eso é o que merece a pena. E esa é a verdadeira medalla. De feito, necesitei compartila. ajá. Leveina a que a tocaran os cegos, leveina a que foran co Gami. E que aparte, como por cuestións de problemas que houbo das desgracias do tren e tal, se Sí. aplazou moito, pois eu teño a todas, pois, as persoas as persoas usuarias de Kogami a través do Facebook. Oye, que é verdad que me vas a traer. Entonces, o primeiro que si foi levala aí e está moi toqueteada, é de moita xente. A medalla non é miña, é de moita xente. Eu ao final o que fago é tecer, pero si. E un motivo de orgullo para Lugo. E Lugo está aí, e un Lugo humano, e un Lugo que aposta pola cultura, por unha cultura que non quere deixar a ninguén fora, e que a cultura é a maior ferramenta de liberdade, de cohesión social e de benestar. A cultura tamén é saúde, e Ujú. nós imos a seguir traballando e apostando por eso. E iso é a medalla. A medalla, o verdadeiro valor que ten é visibilizar un Lugo humano. Perfecto. Encántame esa medalla para Lugo, a verdad. Mira, estas charlas, estes diálogos, enmárcanse dentro dun lema que é o Lugo do futuro. Se tiveramos que pensar no futuro desta rede museística, cal sería o obxectivo para vos prioritario, digamos, pois na próxima década ou nos próximos anos? Bueno, pois para min me gustaría pois que se seguira innovando, se seguira Ujú. tendo un telescopio e un Sí, microscopio e e un un telescopio telescopio. para analizar que necesitan os lucenses do futuro, as lucenses do futuro, e en base a eso adaptar a realidade dos museos a esa necesidade. E sobre todo traballar xuntas e xuntos eh, para conseguir o benestar das persoas, porque está moi ben, pois, facer crítica, porque tamén da crítica se aprende, Ujú. pero creo que hai momentos na historia no que a dor, o sufrimento humano fai que nos paremos a pensar que futuro que o queremos. Eu quero un futuro que pense nas persoas e no seu benestar por riba de calquer ideoloxía, de calquer utilización, e confío no ser humano, e confío no Lugo do futuro Non é porque ese Lugo do futuro, sí? sí, sí, nosotros somos moi resilientes, Lugo é maravilloso. Mira, estamos rematando, pero xa saben todos os nosos seguidores que estas charlas, estes diálogos teñen lugar na sede da Fundación, nas instalacións da Fundación Bacan, que ten por obxectivo difundir o legado de José Vázquez Cereijo, a Nikitic, e que mencionaches un pouco antes. Eu querería rematar esta conversa, se che parece, aínda que xa falaches un pouco antes, da túa relación con José, e tamén da relación que tiña o artista co Museo Provincial. Buah, el tiña bueno, comigo persoalmente teño que decir que foi unha persoa que me axudou moitísimo dende que tiven a sorte de coñecelo, que ademais, repito, coñecín a través de Paco, e sempre estivo aí. Tamén nos momentos, antes o comentaba, nos momentos tamén duros que eu tamén os vivín profesionalmente, e tamén nos momentos foi un apoio, Ujú. unha persoa que me apoiou moito. E sempre o recordo, pois, tremendamente crítico, tremendamente con esa idea con esas ganas de luita, con esa búsqueda, da luz, ¿no?, constantemente. E, bueno, tivo a sorte de coñecer a súa luz, ¿no?, que é ela.
que Anne Nikit, e entón coñecelos os dous foi un auténtico luxo para min persoalmente e tamén para o museo. A ver, son dunha xenerosidade infinita. Si antes decía que as conexións, os nexos, é dicir, Anne está facendo existencialismo puro, el era distinto. A él si algo non lle interesaba pasaba olimpicamente e a outra cosa mariposa. Tú eres máis moito máis a súa idea da xusticia, a súa, bueno, e despois axudar. Eu recordo as grandes legados, as grandes donacións, non solamente a nivel institucional, sino a outro tipo de organizacións que nun momento dado tiñan problemas de cartos e como estaba aí axudando. Era tremendamente xeneroso. E co museo, é que el adoraba o museo. E el adoraba o museo e o museo adoraba a el. Entón, que van a dicir? Eu creo que a exposición que tivemos foi unha pasada. Son desos momentos históricos do museo que xa están aí para formar parte da historia do que supón el como artista, como persoa e dentro do que é a historia desta cidade. Tanto el como tamén o seu legado familiar e o seu legado das súas amizades, porque estamos falando que con el e con Anne tuvemos a sorte de enriquecer tamén as amigas e os amigos dos museos. Porque gracias a eles coñecemos a outras persoas, entramos en contacto con outras persoas no pasado, no presente e tamén espero que nese Lugo do futuro sigámoslo facendo aí, porque gracias ás súas propias relacións eles axudaban e facían que o museo seguira brillando, non? Bueno, se che parece, rematamos aquí a conversa, pero non sen antes agradecerche a túa presencia, todo o traballo que fas de cara a divulgar, a coñecer e, sobre todo, a promocionar esa accesibilidade e esa museoloxía social na que iniciamos esta conversa. Felicidades por todo o traballo a ti, Encarna, e a todo o personal que forma parte desta rede museística. Felicidades por eses 20 anos, oxalá se cumpran moitos máis, e dende aquí, dende a Fundación Vacan, decirlles aos nosos seguidores que nos vemos moi pronto.